Estou contento, ben, claro, me gustaría que fora o equipo que fora campeón, pero bueno, se non pode ser, non pode ser, é que temos que ser modestos no que temos, hai que ser, valorar o que temos e non hai máis. Bueno, pero ti personalmente, ano tras ano, continúa situado aí arriba na tabua de máximos anotadores. Intento sempre superarme, non? Nunca, pero bueno, non hai que facer, intento superarme todo o que poda, sí. Entreno moito, intento entrenar para superarme, entonces son cousas que se suelen arrimar sempre que o brazo sempre está ben posto, a ver, todo deporte requiere un entrenamiento. Ajá. Sí. Bueno, e o equipo, como ti comentabas, pouco a pouco, a ver se é posible que vaya superándose, non? O vexo bastante dudoso porque estamos moi cortos de xente, somos máis que 6 tirando, non hai máis, somos moi cortos, e depois a xente vai maior, eu tamén son maior, claro, pero bueno, non entrenan, cada un ten as súas ideas, me gusta, eu se che digo, intento superarme, entrenar para superarme, pero os demais non entrenan, eu non podo. É complicado así, non? É complicado. Estou contento, moi contento, boa armonía entre nós, perfectamente, pero bueno, eu gustaríame superarnos, non pasa nada. Bueno, tamén sería interesante, non, se chegara algún xogador novo tamén que axudara, non, ao equipo. Claro que sí, estarían os brazos abertos que huera novos fichajes, pero non hai. É difícil. Moi difícil. Isto, xente nova, non, os maiores, vamos hacia baixo. Bueno, de momento, ti personalmente, sí, ao mesmo nivel de sempre. O mesmo de sempre, eu sí. Pero bueno, tamén a todos non lle gusta como me gusta a mí gustame moito. Eu xa che digo, gustame sempre ser, superarme. Pero bueno, é así a vida. Bueno, este ano remata un pouquiño antes a Liga, e agora que facedes? Pois nada, ir de playa era máis, que viño bo tempo, ir de playa, non sei se algún torneo tal por aquí, pero non sei. Se poñe moito no verano, igual. Eu sei igual, xa non veño, porque hai que intentar ir á playa, aproveitarse do tempo. Descansar. Tamén, aproveitar. Bueno, pues nada, como sempre, enhoraboa por seguir anotando tantas chaves semana tras semana. Vamos intentando superarme, eu quero dar sempre, eu tiro sempre para dar, como os demais, que non digo, pero bueno, hai que ter mellor acierto que os outros. Pois a seguir así. Moitísimas gracias. Gracias.